ou pra. Para escribilo, a Real Academia Galega opta pola forma para, pero a Real Academia Galega tamén recolle pra, aínda que como forma menos recomendable. Ca forma para non podemos facer a contracción gráfica co artigo. Se usamos, en cambio, a forma pra, esta contrae co artigo. Pra, pro, pras e pros. En canto a fala, o Dicionario de Pronuncia da Lingua Galega recolle tanto pra como para. En resumo, a Real Academia Galega recomenda escribir, por exemplo, vou para o monte, e ler vou para o monte ou vou pro monte. Quen me dera. Aínda así, hai máis variedades dialectais desta forma. Esta é só a explicación da normativa. Dígocho eu.